As queixas dunha clienta a través das redes sociais abriron o debate sobre o idadismo no ocio nocturno. A muller asegura que lle prohibiron a entrada nunha discoteca madrileña por ter máis de 30 anos. Estoy volviendo a casa después del fracaso de la noche. 300.000 visitas ten este vídeo que se fai eco dunha suposta discriminación por idade. Gravouno a saída dunha discoteca madrileña a que non a deixaron entrar, asegura, por ter máis de 30 anos. ¿Podéis creer que en pleno 2025 haya discotecas que no permitan la entrada especialmente a mujeres, pero también de hombres de más de 30 años? Aquí en Galicia a polémica sorprende. No veo el motivo por el que discriminan a esa rapaza. Pois eu estou nesa edad, entonces, pois, a ver, a mí non me parece ben. Pareceme unha discriminación total, porque a xente ten direito a divertirse a que ten 60 como a que ten 30. E os máis novos, que opinan de compartir en espazo con outras xeracións? Ya he ido a pasarme mi cumpleaños con mis padres, con personas así de más de 40, 50 y la he pasado igual de bien. Todo o mundo ten dereito a disfrutar, non? Dixo eu. Os propios empresarios do ocio nocturno amósanse sorprendidos cunha política de admisión que discriminaría boa parte do seu público. Sería contraproducente para todo o ocio nocturno da nosa zona e seguro que o resto de comunidade, xa que cada día é máis difícil ter unha boa afluencia de público nos nosos locales de ocio nocturno. Desde a organización